Malibú é unha cadeliña moi feliz que agora forma parte da familia de Casagrande de Xanceda. Pero a súa vida non sempre foi así. Malibú foi abandonada. Nesa época pasouno moi mal. Por sorte, unha das nosas compañeiras deuse conta de que era unha cadeliña abandonada e decidiu rescatala dos perigos da estrada. Trouxo á granxa e puxémonos a buscar aos seus donos, pero nunca apareceron. Así que Malibú quedou a vivir con nós e é unha máis da familia. Malibú non ten ningunha raza específica, pero iso non importa. É moi boa, intelixente e amorosa. As súas cousas preferidas son dormir na palla, axudarlle as mastinas a pastorear as vacas e as chuches. Agora, Malibú é profesora. A súa misión é educar a todos os nenos e nenas para que traten ben aos animais, non os abandonen e en lugar de compralos, que os adopten. Por iso, viaxa polos coles de toda Galicia para que se adopten máis peludos e para evitar que sexan abandonados. E ti, faite do equipo de Malibú. Non compres, adopta.